Very good. Hey, hey, hey! ¡Wow! Descubre un mundo. ¡Tachán! Los tres amigos. Será genial. Por fin un pouco de relax. Relax at last. Nin Tutu, nin Linda, nin Rafa, nin Nina. Agora só paz, silencio e sono. Credes que estará dormindo? Non. Non pode estar dormido, senón estaría roncando como un oso formigueiro. Vaya, Fante, estabas facéndote o dormido, Que facedes aquí? What are you doing here? Non estabades xogando. Sí, pero pensamos, imos xogar con Fante, que seguro que se aburre. E, efectivamente, Efectivamente, que? Eu non me estaba aburrindo. Entón, que estás facendo tirado sen facer nada? Pois estaba intentando descansar de vosotros. Está ben, a verdade é que me estaba aburrindo. Getting bored. Veña, que queredes facer? A que viñestes? ¡A xogar! A xogar. Pero, por que vindes aquí? Non estabades xogando noutro sitio. In another place. Sí, pero non queríamos que te sentises só. Ademais, ti sempre organiza os mellores xogos. Thank you, Linda. Pero, en que estabades pensando? xoguemos aos gladiadores ou veadores. Mellor xoguemos aos cazadores de dinosauros. Fagamos un concurso de coreografías musicais. Colle bichos, bichos peludos. Moi ben, rapaces. Seguídeme. Follow me. Vedes esta árbore? Sí. Pois é unha árbore máxica, a Magic Tree. Trouxen a Beregón cando era unha ramiña. O caso é que é un pouco rebelde e cando menos o esperas. Móvese e vai beber ao río. Como está moi gorda esta a dieta, tede cuidado, é moi traizoeira. A mínima, zas, marcha correndo. Farédelo por min? Sí. Veña, pois a vixiala. A ver se así podo descansar un anaco. Que tranquilidade. Magua que dure pouco. Ei, por aí, pola dereita. Non, é unha rama, moveu no vento. Vaya, non nos lo vai poñer nada fácil. Non, pero veremos quen aguanta máis, se a árbore ou nós. A árbore non move. É porque sabe que a estamos observando, Nina. Seguro que espera a que nos despistemos para sair correndo. Non Mirade como podo nos ser mira. tan malvado. Notase que se está enfadando. Voulles preparar un xogo. É verdade. A ver se nos vai tirar unha landra. O mellor será atalo, así non escapará. Que a árbore non move. Pom, pom, pom. Rapaces, vinde. Agora non, Fante. Cremos que está a punto de moverse. Xa avixío eu, vinde, rápido. Come here, quickly. Acabo de perder as chaves neste perigoso labirinto. Por que non me axudades a atopalas? Sí! Pero tede cuidado. Poderíades perdervos no seu interior e non sair nunca. ¡Qué emocionante! Por aquí. Eu paso. Cheírame raro. Seguramente a caca de caracol. Falsa alarma. Son eu o que cheira raro. Rapaces, é superimportante que non nos separemos. Rapaces. Pois vaya. Este labirinto debe medir kilómetros. Teño a roda moi cansada. O segredo debe estar nas ervas. Vou contalas. Irei memorizando todos os meus movementos para cando teña que volver. 84 á esquerda, 302 á dereita. Está claro que non consiste só en correr para resolver o labirinto.
Xa sei, irei saltando. Esa debe ser a solución. Pero que? Es ti, Nina. Tutu, árbore foise rápido, imos por ela. Que? A árbore? Será posible? Vamos. Ai, rapaces, que alegría. Por fin vos atopo. Xa estaba cansada de contar e dar viravoltas. Linda, rápido, temos que ir buscar a árbore. Escapou. Espera, Tutu, non podemos marchar aínda. Non temos as chaves de Fante e parecía importante que as atopáramos. Bo traballo, Nina. Vamos. Fante, esperta. A árbore escapou. Oh, what? Where? Oh, no, my tree! A miña árbore. Se non a detemos, estará cantando durante meses. Cantando. É máxica e cantareira. Cando está contenta, canta. E asegúroche que canta fatal. Por iso a tiña a dieta. Vamos, non hai tempo que perder. Laralá, laralá, laralá. Laralá, laralá. Hola, hai alguén por aí? Pois vaya, isto do labirinto é todo un reto. Se polo menos tivese unha frauta, podería guiarme polo son da súa música. Pero a falta de música, vou cantar un anaco. Laralá, laralá, laralá. Laralá, laralá. Oh! A verdade non esperaba pasalo tan ben. Tiveches unha moi boa idea, Rafa. Grazas, Tutu. E pensar que non me crías cando che dicía que a arquitectura era guai. A arquitectura é a construcción. E isto só é o principio. Espera que as formigas nos deixen unha formigoneira e xa verás. A boas horas. Levamos unha hora esperando. Unha hora? Tanto tempo? Sinto, o tempo pasounos voando. Pódese saber que estabades facendo para tardar tanto? Estábamos construíndo, linda. Crear non é sinxelo. Ando. Sí, Nina. Eu era o arquitecto e Tutu, como é máis rudo e ten pinta de carreta, era o meu fiel albanel. Xuntos levantamos un castelo. Un castelo? Un castelo enorme. Como un castelo? Como o das princesas? Pois sí, só que agora está ocupado por unha raíña. Unha raíña? Pero como o fixestes? Onde está? Ao principio íamos facelo da area. Pero ao pouco démonos conta de que non había praias preto. Así que decidimos facelo de terra, pero... Estaba moi dura e a herba non nos daba a plasticidade que buscábamos, así que cando estábamos a piques de deixalo correr... A Rafa ocorreuselle a idea de... facelo con terra da horta. Coa terra da horta? Pois sí, pero ben, primeiro tivemos que quitar todas as malas herbas que había. Despois empezamos a construir o castelo. Pero como non se aguantaban moi ben, decidimos encher a horta de pedras. Despois simplemente levamos as formigas, raíña incluída. Pero como levastes as formigas? Fácil, enchemos toda a horta de azucre. E de sal, por se acaso algunha prefería salgado en vez de doce. Xa verás que contenta se pon Tupa cando vexa un enorme castelo en lugar da súa aburrida horta. Vai a alucinar. Ui, sí, diso non me cabe dúbida ningunha. Ben, que nos querías? Cacois. Ca que? Caracois. Queríamos coller caracois para facer unha carreira, pero acábaseme de ocorrer unha idea xenial. Que? Poñerlles patinetes. Velas. Ou mellor aínda, que vayan sobre bolas. A verdade, sería todo moito máis dinámico. Non, facer unha cabana. Cabana. Pero non creo que a raíña lle fixese graza que a botásemos do seu castelo. Iso non fará falta, porque farémola de madeira. E de onde imos sacar madeira? As árbores teñen pinta de pesar moito. De aí. Pensaba remodelar a parte oeste do meu curraliño, pero agora prefiro utilizala para ter a nosa propia cabana. Pero de onde sacaremos as ferramentas? De aí. Sí, a túa seguinte pregunta son unha carpinteira de nivel 3. Nivel 1, romper ramas. Nivel 2, montar mobles prefabricados con chave Allen.
Nivel 3. Construccións complexas de madeira perdurables no tempo. Ben, en realidade ia preguntar se tiñas unha canción que o explicase. Como che vexo tan preparada... Teño algo moito mellor. Unha canción de traballo. Co meu metro planear. Logo, sinalar. Mide la distancia e acortar. Coidado, pois non hai volta atrás. Traballando cos meus compañeiros, eu non son nin peón, nin mineiro, nin do mar un mariñeiro. Só son un verdadeiro carpinteiro. Coa serra serrar, todas as pezas formar. Así é como se traballa a madeira. Coa cola pegar todas as partes, montar e sen parar, volta a empezar. Traballando cos meus compañeiros, eu non son nin peón, nin mineiro, nin do mar un mariñeiro. Só son un verdadeiro carpinteiro. Guantes para protexer, lentes para ver moi ben. Escoller un bo lugar é esencial. Cun martelo cravar, non farás máis que soñar. E sen parar, sen volta atrás. Traballando cos meus compañeiros, eu non son nin peón, nin mineiro, nin do mar un mariñeiro. Eu traballo a madeira con tesón E con esmero. son un verdadeiro carpinteiro. Vaia, quedou perfecta. Isto sí que foi traballar en equipo. O orgullo que sinto é o que deberon sentir as xirafas que construíron as pirámides. Cabana nina. O primeiro que chegue escolle cuarto. Pido decoralo. Eu limparei os baños. Ai, isto non pode seguir así. Pero en que estarían pensando? Ai.